Álvaro Vila, que tal? Moi boas, Álvaro. Hola, moi bo día, Cristina. Como estás? Todo ben. Preparado Moito frío, pero para ben. moito frío, bueno, o que hoxe decimos todos, non? Sí. O que vai estar, eu non penso que frío vai ser o pleno de mañá, porque sempre hai movimento nos plenos, Bueno, sí. Sempre hai debate. Sobre todo isto que estamos a falar da presentación do presupuesto do ano que ven. Sabemos que os orzamentos son unha parte clave, digamos, do funcionamento da Deputación, e, bueno, é un debate, digamos, bueno, suficientemente importante para darlle, digamos, ese sentidiño ao pleno de mañá, sí. Bueno, precisamente, xa que mencionabas este tema, non, dos orzamentos, si queres arrancamos por aí a valoración que facedes, porque mañá terá lugar, non? 110 millóns de euros. Sí, un orzamento importante, xa, o que ten a Diputación, pero que sigue sendo, digamos, na mesma línea de anos anteriores. É un orzamento totalmente continuista, donde votamos de falta moitas partidas, e algunha delas incluso de incrementar as partidas. É dicir, vemos que neste orzamento non hai absolutamente, hai 0 euros para solucionar parte desta problemática que houve no verán, que foi a vaga de lumes, e tamén vemos unhas partidas moi insuficientes sobre o plan Cooperou de asistencia aos concellos, de cooperación cos concellos, e tamén vemos que nas alegacións que fixemos que presentamos en comisións, vemos que o plan de vivenda tamén se queda cativo, o plan de vivenda que había impulsado o Partido Socialista o ano pasado. Tamén pedimos unha incrementación importante hasta chegar a máis de doblar o plan de vivenda para os concellos poden poñer vivenda en depreciación oficial, en alquiler social a precio asequible para os veciños. Tamén demandamos un novo plan de vivenda para particulares, para que poden cofinanciar por parte da Diputación, para que, sobre todo a xente moza, pode arranxar a vivenda no rural, e poden ser, a parte da central población, pode facer unha doble función de tamén de rehabilitar aquelas vivendas. En definitiva, bueno, pois varias demandas que fixemos ao Diputación, neste caso o Grupo de Goberno, para ver, pero bueno, a día de hoxe todavía estamos en resposta. Sí, que resposta agardades do Partido Popular a estas consideracións, a estas propostas de Mollera? Bueno, nos ojalá as demandas que presentamos sempre nestes 3 anos que levamos negociando orzamentos co Partido Popular, sempre poñemos melloras que consideramos necesarias para o conxunto da provincia. O que esperábamos? Pois esperábamos que se andaran a negociar e que se tuveran en conta indudablemente estas inquedanzas, estas melloras, estas propostas que nos facemos. Pero bueno, a día de hoxe estamos igual. Todavía nadie se puso en contacto connosco, nadie todavía non temos resposta sobre a nosa proposta. Despois continuamos falando, si che parece do pleno, sí, porque hai máis puntos que apetece, verdade, mencionar, pero remitímonos ao luns, ao pasado luns, porque o Partido Popular levou a cabo esa moción de censura en Manzaneda. Cal é a valoración do acontecido? Sí, vamos a ver. Espera un segundito. Sí. Estamos falando do pasado, é dicir, tú empezabas, é dicir, estas son as prácticas que considerábamos totalmente desterradas da provincia de Ourense, cando, sobre todo neste último mandato, cando empezamos este último mandato fai 2 anos e medio, que pensábamos que estas prácticas estaban totalmente xa fora da vida política ourensán. Nos entristece moito que donde unha alcaldía, neste caso un alcalde amable, había conseguido 5 conselleiros de 7, que vese desalosado, digamos, da alcaldía, cunha auténtica minoría por parte dunha falcatruada de 2 conselleiros tránsfugas que iban na lista do Partido Socialista. Nos entristece todavía máis cando a dirección do Partido Popular na provincia de Ourense avala este movimento, non só avala, sino digamos que aplaude este movimento, e por eso, bueno, creamos que isto, por eso levamos esta moción á Diputación,
donde queremos ver a postura do presidente, queremos ver a postura do grupo de goberno, si ratifica o acordo que habíamos chegado as forzas políticas, as distintas forzas políticas que estaban na Deputación no ano 2021, donde ratificábamos o pacto antitransfugismo que habían formalizado as distintas forzas políticas. Máis alá de que a sentencia do Tribunal Supremo permite apoiar sen tránsfugas na moción de censura, pero si é verdade que o pacto considerábamos que estaba vigente, por eso queremos saber a postura do Partido Popular, do seu presidente, neste pleno de mañá, para ver se ratifica ou non a hora de avalar esta moción de censura en Manzaneda. Outro dos temas ao que facías mención nos orzamentos si cumplen ou non, ou dan resposta non a esas necesidades da provincia tras os incendios. Neste sentido tamén hai que recordar que se puso en marcha esa mesa de traballo para tratar de reconstruir a nosa provincia. En que momento se atopa? Sí, a mesa de traballo, unha mesa de traballo que impulsáramos, que solicitáramos a raíz da vaga de lumes, vai moi lenta, se intentou, digamos, divagar e digamos, prolongar no tempo para que teña menos efectividade. Si é verdade que agora parece ser que na conversa que tivemos outro día na Xunta de Portavoces se vai constituir por fin, máis alá das achegas que xa fixeron distintas institucións ou incluso personas físicas, pero claro, cando vemos agora os orzamentos e vemos que máis alá de os acordos que podamos chegar nas distintas mesas, non vemos partida presupuestaria absolutamente ninguna para paliar os efectos da vaga de lumes, pois nos preocupa e o que pensamos é que a Xunta de Galicia só constatamos porque quere deixar de pasar o tempo que veñen as chuvias, que veñen o inverno e se olviden a vaga de lumes, pero a minha impresión tamén que a propia Deputación o que quere facer é máis do mesmo tamén, dilatar no tempo e que a vaga de lume se vai olvidando e non tomar medidas efectivas para que non volva a pasar. Hai que recordar que fai un ano o Pleno da Deputación con votos de todos os grupos, agás o Partido Popular acordaba o primeiro en orde nestos orzamentos dos que estamos a falar do 2026. Esta entidade ten adicados 3,2 millóns de euros. Sí, cada vez máis, o sea, o orzamento do Inorde sigue subindo a partida que vai destinada mayoritariamente, de forma, digamos, prácticamente nun 80% a gastos de persoal, é dicir, para inversións que era absolutamente unha partida moi ridícula, e por eso solicitamos en un momento a integración do Inorde na propia estrutura da Deputación. Bueno, no ano pasado solicitamos un informe previo para ver como se procedía a esta integración, non se nos facilitou, e este ano volvemos a pedir en condición, digamos, para debatir los orzamentos, que se nos presente un plan, un informe para ver como se ten que integrar o Inorde na Deputación. Creemos que é unha institución obsoleta que non ten sentido duplicar gastos cando está financiada no 80% ou no 80% por parte da Deputación. É dicir, podía se integrar perfectamente na estrutura da Deputación. Moi ben, pois moitísimas gracias por atendernos, Álvaro Vila. Apuntamos algo máis antes de rematar esta conversa? Non, que esperamos con expectación. Mañá o que vai ser no pleno e, bueno, de aí estaremos e faceremos a nosa valoración en base tamén á resposta que nos deu o Grupo do Goberno. Moi ben, pois moitísimas gracias. Boa xornada. Moitas gracias, Cristina. Un saúdo. Igualmente.